lamentarás, recogerás. Así has sementado, así has recogido. Eu sementar, sementarei. Do sangue no meu corpo e coa unha do meu dedo máis firme abro un suco vermelho en media lúa neses meses de 1996 tiña o xeito dunha porta xiratoria como a porta dun cárcere tamén e que o que sentía é que esa inercia da porta que quería levarlo ao territorio de Tánatos era compensado, era vencido pola forza, pola enerxía do desexo de que non querían, non das persoas que querían. En esas circunstancias
Lois escribe o único ensayo, realmente, o ensayo, que eu penso que é un dos textos singulares, desde logo, máis insurgentes, máis importantes, máis movilizadores, con máis vento dos que se teñen escrito en Galicia, con esa vontade de manifesto. E a súa modesta proposición, eu o que vou facer é ler uns anacos. Hai que dicir que Lois escribe isto en marzo de 1996, que morre físicamente pouco despois, e que ese texto, igual que ocorre cos seus poemas, coa súa novela, con aquilo que ele escribiu coa caligrafía da vida, teñe unha extraordinaria contemporaneidade. Eu citaba o texto de Indignados, que está célebre, percorrendo por aí, abaneando as conciencias, mas o noso Indignados é esa modesta proposición que vai moito máis alá, digamos, das cuestións que tamén as trata da inmediatez, da loita contra a injustiza, contra este capitalismo depredador, impaciente, que corroe todo e que se apoia na suspensión das conciencias, na indiferencia e, sobre todo, na sustracción e na manipulación da linguaxe. Pois ele escribe ese texto que, xa digo, responde a esas inquietudes nun tempo daquela en que falar de globalización era unha especie de superstición, non? De que decir no future era como unha afirmación que se consideraba nihilista. Realmente, ele o decir o no future, o non hai futuro, era colocarse lúcidamente no lugar e no tempo no que había que estar, porque ese futuro do que nos están a falar, que partillan todas as ideologías do poder totalitario, ¿no? de que xa estamos na fin da historia, xa estamos no escaparate, ou hai un progreso ilimitado, iso é o que sabemos que é falso. Por lo tanto, non hai ese futuro. Tiña toda a razón poner na súa camisola no future. Eu vou ler uns anacos de ese manifesto extraordinario que penso que debemos facer circular por aí como unha nova conquista do pan. Continúe a xirar eternamente, perpetuando un cíclico cambio de papéis de amos ou escravos, a mesma situación ate que a terra estoupe de noso e perversión falta de nós. Se alguén non o sabía, sabe que estaba certo. Non queremos ter amos. Pode que xa nos atopemos a poucos metros da nosa extinción, mas o sentido do humor pervivirá sempre, e o sentido crítico deixa un rastro detrás, con mans, sen elas, cos miolos no cráneo ou espallados polo chan. Volveremos á terra e aos outros elementos primordiais. Como dicía Seca Afonso, camaradas de armas dos catro elementos. Agora, ainda teño liberdade de opción para exiliar o meu espírito no Ártico, en Asia ou no Nepal. E teño permiso para que nada humano me sexa alleo. Por iso, podo decidir militar na miña propia lingua, porque me peta, e quero, e dá má gana. Moitas culturas cruzanse no meu espírito e no meu corazón non hai fronteiras. Ninguén me impediu nunca ser máis crítico e sarcástico co que eu sinto máis meu, propio e herdado. Se me permite seguir axudando a defensa que non procura dominar nin agredir, seguirá a ser unha loita compartida por min, da tropa dos vencidos. Terra, lingua, cultura, dereito á diferenza, mente aberta.
Falou Manolo Rivas, falou Lois Pereiro, falou Ben. Saludos en palabra maravillosa de Lois Pereiro que nos activa e que transforma este espazo de dor neses motores desta cidade de barco a sucar os males do mundo, a relacionarnos con outros povos e culturas nesa clave, nesa idea que él, de que él foi o frente máximo chamado atlantismo. Porque sempre dá calor saber que hai moitos e moitas como nós, saber que agora mesmo tanse a desenvolver actos semellantes en Betanzos, ben, en Bueu, ben, en Arteixo, ben, en Cangas, ben, en Monforte, ben, en Berlío, ben, en Santiago, ben, en Bergondo, ben, en Vigo, ben, en Madrid, ben, en Limós, ben, en Nova York, ben, xusto no outro lado do mar, cousa tan linda. Este acto que dará o protagonismo da palabra, todos vós, todas vós poderedes e queredes subir, compartir os versos de Lois ou que vos pete sobre Lois, sobre o mundo, sobre a furia, sobre o amor. Amén. A palabra de Cesario Sánchez de Antía Otero, que ven dende a estrada, e de Xulio López Vargas, un compañero desa revolución, desa inteligencia coruñesa que foi que é o colectivo Amor e Desamor. E tamén música Eito, e aí están xa preparados os Ultracans e despois Loretta Martins. Pero tamén podería estar un lote de conxuntos que tal como nos aprendeu Lois Pereiro, utilizan o galego nesta cidade como símbolo de modernidade. Porque sempre, e compre tamén reivindicar hoxe, estamos fartos, coruñeses e coruñesas, que nos rompan a cabeza a cuestión da lingua, calquera cousa referida a ataques contra galegos sempre parece que ten como protagonista a Coruña, e ninguén no resto do país parece que aquí existe o momento coruñento, ese conxunto, ese feixe de conxuntos que utilizan, insisto, o galego como símbolo de modernidade. Velaí, e pido tamén ese apoio, ben, tu plosón, ben, chama de xix, proxecto xes, xotoco eu, xumpanta potenqui, trapañada, Loretta Martín, e con novo disco, no vídeo do trinque, podes adquirir, hai que apoiar a idea, a carón da mesa de sonido, o poder maravilloso de...
Buenas noches, amigos y amigas. Celebramos a palabra líricamente insumisa, doloridamente reflexiva, de tan necesaria, lo poeta Lois Pereiro. Afortunadas las culturas como nosa, que teñen poetas capaces de transgredir los límites de la propia tradición literaria que pertenecen y que alimentan. Só así es posible que la historia de los pueblos avance, que el pensamiento de la humanidad avance. Así, leer poemas de Lois Pereiro en este lugar toma dimensión lo simbólico, pues para un poeta a casa y al propio cuerpo como morada redentora o capitel que sostén o soñado mundo, mas a veces o cuerpo y o propio cárcere y o propio cuerpo que pone límites aos sueños que él engendra. Como poeta Lois Pereiro trascendeu o seu tempo coas súas convencións, trascendeu no seu límite, se multiplicou a súa luz, a que vento albor acendido, coa prata verde do mar, que vai ao solpor, que parte do seu grisallo carmín. É outra luz a que busca o poeta, outras as rosas, que viven no alén ainda que murchen no seu tempo estacional. Mas estas paredes, poboadas de olladas rotas, los que aquí vivieron de non vida, toman a su dimensión creadora de libertad en la palabra. Leemos vos poemas de Lois Pereiro, Antía Otero, Xulio Alcácer e Maiseu. E se ainda hay más vida de donde saíu esta, a que roubarlle palabras de amor e morte, voy a retorcer o pescozo até que sintan noso lo que deixa atrás. Pero daquela xa terá penetrado un remuño de silencio e de humidade, calando máis a miúdo cada vez. Amor e sangue en chapas. Ando a procura de unha ollada súa que me confirme a fe que teño nela, e avanzo a cegas coa maior firmeza noutra rebelión xusta que interna nunha urxente exixencia de certezas. Para este corazón rebelde zapatista obrigado a loitar por evidente unha serea furia antiga e sabia, desde o amor que resiste o que o reprime, con ela por compaña como antes, o eu sou ben armado de nostalgias, deixarei me invadir de sangue maia, para que retorne a súa propia terra ou consiga vivir outras mil vidas en loita contra o mundo, se é preciso, crevando yo o pescozo e desviando a historia do seu curso, xunto coas mesmas víctimas de sempre. Deixa un bico no espello onde arde a miña sombra pola noite e que apodrezan xuntos a imaxe da túa esencia silueteada en roxo cos túos labres, o perfil violento do meu soño que enxendra amor, gris, fume, un odio carmesín, en la lengua, en los dentes, sangre, ese mismo. ¿Qué te puedo ofrecer a que me intentes?
días contados de paixón inerte, o amor eterno sempre compartido, coa débeda obrigada a unha existencia amortizada en pagos usurarios. Conxugando os verbos vivir e amar en primeira persoa do plural, reducidos ás formas do presente. Que lle podo ofrecer a que me intente ese son, un fío perdido da esperanza, decida e despedida por Penélope. Explórate cos ollos, descúbrete por dentro, profanando o teu sangue que levo o meu desexo. Paseume por ti, examino os teus procesos orgánicos, mátote e morro en ti máis dulcemente. O mellor, inocúlame ti a min, veleno dos teus dentes, mergúllate no meu sangue e inséctate nas veas que te observan. Esa doente, doeme, a túa dor no teu desexo vedando en cada oso, e a túa morte, mátame e resucítame para ao final morrerme. Morre en mí, sobrevive, letal amor que nunca perde, o alento coa súa sede de amor e os seus cinco sentidos. Toda obra de Lois Pereiro está traspasada por a dor. Dor en si mesmo na propia existencia, dor da enfermidade, dor do destino cruel que se cebou de maneira dramática na súa vida, tan curta como intensa, e daquelas persoas como él, rebeldes, que se enfrentaban aos valores establecidos por unha sociedade caduca. Estamos tamén nun espacio de dor, nun espacio de sufrimento, que aparece redimido a través da forza do amor e da palabra, e sobre todo desa marea humana que con un mar de liberdade invade estas celdas da asfixia. Creo que é un tópico que o mellor homenaxe que lle podemos rendir a un poeta e a lectura dos seus versos, e a iso me remito, a lectura de dous poemas de Lois Pereiro. Contra a morte, o amor que vai comigo, contra o tempo que remata o vosso tempo, contra o loito o desexo, contra o mundo unha bomba meditada, contra min ser o mesmo que fun e que non era o mesmo. Dos días que reservo para min o destino, cada unha das súas noites por vivir sería a derradeira, a única esencial. Se puidese vivirte a ti tamén trasnoitado sobre o teu corpo en calma, cohabitando os teus sonhos, sobrevivido a miña inexistencia, soñado nas túas noites ou prorrogado en ti. Son aplausos, evidentemente, sobre a aclaración para Lois Pereiro e para a súa obra. Alerta e vixiante. Que a vida non me sorprenda xamais desprevenido, calado e neutral, e que un segundo antes de renderme vaya tamén comigo a imaxe do que fun cando era outro. Fumes de Baracaldo, Rentería, Sestao, invernías nos corpos desde dentro de ferro húmido nos ateiros, de río, do Nervión, cruzado, nos trens de Deus Xeván tocando carne, San Pobre e Creuse con fame de cabac, paseando libres a sombra do muro, coira, bofca e povo, demolición alternativa en revolta eficaz, o cheiro acedo de suor, a sol ferroviario ás 5 da mañá, con frías
de dos noches y dos días en mono de metal, Penamora, Carqueixo, Ovao, en bateres de dor, entre Ferruche, en mil niveles de medo, estratos de arrepíos, sobre miseria, que nos cravó un tiempo un por un caídos en una guerra de arquitectos sobre fatiga de los materiales. La lucha continúa, y somos mucho menos e distintos, y el inferno somos otros, también nos, tantas derrotas en los libros, en la alma, en las casopas, feitas de fatalismo y unidad de moral, como ofos vencidos, de vestigios visuais de una procesión sorda, de evidentes marginales, de feridos van conmigo sin esquecer que la vida dispara a contraorio, por algún de la muerte o seu quitero, lo que día tras día todos nos esforzamos por salvar. Cuando soa ese son menor, atrévome también a compartir otro poema de Lois Pereiro. ¿Ya escuchaste la palabra? Necesario, declaración. Es de tanto lelo, creo que ya topé una melodía que quiero con humildad y vehemencia compartir con vos. Si están preparados, son menor. Que seas dura, eleves entre medias, piedad e odio, intermitentemente espín, a que siempre tu casi aceleras, hago en falta los que no se resignan. Las que me refiero.
seguimos cada un dentro de su puesto, pero juntos a dinamitar o presente.